Así comezará o serán. Os nenos de primeiro van a bailar unha muñeira.
hermano menor. E aspira a ter un sucesor, alguén que cando ti non estés leve a batuta. Eu esperaba que fora Eduardo, pero Eduardo como que, bueno, sí, pero non. E entón este ano topei un auténtico sucesor. Vos habredes fixado que xa manda e xa coloca. Xa di, ti tes que estar ali e ti tes que estar ali. A aspiración del é ser profesor de baile. Álvaro.
bailarán o pousa pousa. Os compañeiros de segundo bailarán unha muñeira.
os compañeiros de infantil van a bailar unha muñeira. Pa ter 3 e 4 anos fano moi ben, perdoades se se equivocan. Neste estupendo serán no que a nosa AMPA se lle dá o privilexio de decir unhas verbas, deixamos atrás un curso enteiros nas nosas vidas. No camiño da vida hai un lugar e un tempo para cada cousa, e polo propio desenrolo da mesma hai ciclos que se pechan.
Camiños que rematan e outros que comezan. Testemuña fiel é a historia que garda como un gran cántaro de auga viva datas, acontecementos, persoaxes. E dicimos auga viva xa que dela se alimentan os povos para saber de onde veñen e onde vai. Hoxe, agradecendo a Suso estes minutos de interrupción nos serán de xeito moi especial. Queremos pararnos nunha parte da nosa historia para honrar o paso do noso director nos últimos 22 anos, don Francisco Rodríguez Rial, o cal hoxe se despide deste centro porque chegou a súa xubilación definitiva. Que é a xubilación? Que quere dicir esta palabra? Esta palabra ven de xúbilo, de ledicia, de gozo que se experimenta cando temos feito algo con dedicación e empeño. Unha acción, neste caso, a de educar. A máis importante de todas as accións que se poden facer, educar, na que o noso director sería merecente de matrícula de honor, porque se alguén pode presumir de facer as cousas con dedicación e empeño, ese é don Francisco. Para el en Desamais hai horario, nin días lectivos ou non lectivos. El sempre está disposto, sesa a hora que sesa o día que sesa. E se queremos facer historia, podémonos remontar fai máis de 40 anos nunha pequena escola unitaria da Lase, donde don Francisco comezou a súa andadura no mundo da educación no noso concello. Un alumno recordaba estes días connosco que daquela estaban todos os rapaces xuntos independientemente da idade que tivesen. E dicimos ben, os rapaces, xa que noutra corte estaban as rapazas. Este alumno ata con suma pena decía, e o pobre don Francisco viña dende Pontevedra todos os días por esa carretera, a carretera daqueles tempos. Fornelos de Monte sempre recordará a figura de don Francisco como director e docente. Sempre será un referente no noso concello. Cando todas esas casa-escolas, esas escolas unitarias se funden, soa na actual CEI Dr. Suárez, foi no ano 73. Xa choveu daquela. E, sin embargo, don Francisco, mirando coa vitalidade que desprende, parece que foi onte, mesmamente, cando, por exemplo, entrou como secretario e fixo a súa primeira acta o 12 de maio de 1978. A nós, a AMPA, encantounos saber que foi nomeado secretario por ser o mestre máis xoven do claustro. E encantounos porque iso é parte da historia, parte do camiño da vida, porque el sempre será parte da historia deste centro. Unha persoa íntegra e legal, sempre intentando mediar e buscando as mellores solucións aos problemas que se puidesen presentar. Constanos que loitou como director na Inspección de Educación con verdadeira teima para conseguir o mellor para este centro. De feito, un dos seus maiores logros foi conseguir o transporte para que o alumnado que terminase octavo puidese seguir os seus estudos en Redondela. Persoa sensibilizada sempre cos máis necesitados. Estamos seguros de que no seu corazón estarán nos vindeiros meses e tal vez anos diferentes sentimentos encontrados. Alegría de dar todo, absolutamente todo o que podía dar, de ter a oportunidade de convivir tantos anos con tantos nenos e nenas, e educar os pais primeiro e despois os fillos, de compartir experiencias, risas, reprimendas, castigos, ledicias e tristuras, e o sentimento da tristeza, porque seguro que extrañará dende o neno ou nena inquieto, calado, o charlatán, o agarimoso ou o que facía as peores trastadas. Queremos pensar que vostede se vai a marchar quedándose co fermoso que viviu e, sobre todo, coa satisfacción de todo o bo que fixo pola educación e por este centro escolar ao longo da súa vida. Unha vida a súa dedicada a ensinanza. O que sí queremos deixar claro é que sempre teña presente e que para nós cumpliu vostede coas súas obligacións como mestre, con verdadeira devoción. Deu todo o seu esforzo, exixiu o necesario para tratar de facer nenos e nenas de ben, e merece dende logo ser homenaxeado como un gran maestro e amigo do povo. Seguro que non podrá evitar ir ao pasado e recordar todo o vivido, o bo e o non tan bo, todas as experiencias adquiridas. Afortunadamente, aínda que a memoria caprichosa tamén é moi selectiva,
e tende a recordar os acontecementos máis gratificantes e a arrinconar os máis desagradables. Quédese só co mellor na súa mente e no seu corazón, pero nunca olvide que o que agora ven é un merecido descanso despois de tantos anos nas aulas. Así é como estamos seguros de que vai a ser, algo do que estará orgulloso e encherá de ledicia, unha vida inteira dedicada á educación cumprindo coa súa labor e facendo o mellor polo CEIP Dr. Suárez. Para nós, para rematar, en Fornelos de Monte sempre será recordado como un mestre que marcha pola porta grande, con todo o respeto, cariño e admiración de todos os seus alumnos, pais e nais. Un fortísimo aplauso e vamos a facer a entrega dun pequeno detalle. Bueno, moitas gracias, demasiados piropos, demasiadas flores, para unha labor que fixen sempre como un profesional máis. O que está claro é que pasei os mellores anos da miña vida aquí en Fornelos. Nunca me olvidarei deste colegio. Para min é toda unha vida, para min é toda unha experiencia, e sempre serei de Fornelos hasta que morra. Moitas gracias, non merezco desde logo tantos epítetos, tantos adjetivos, tantas loas. Simplemente me limitei sempre a cumplir que a miña obligación. Eso sí, sabedelo todos, axudando sempre. Se unha vez me equivoquei, foi porque non sabía máis. Pero sempre que a conciencia moi tranquila, sempre intentando facer o mellor para todos. Moitas gracias a todos e non me olvidarei nunca de vos. Gracias. Gracias a todos os pais que habedes colaborado no regalo de don Francisco. Moitas gracias a todos. Aquí ustedes. Gracias a todos por a vosa colaboración con o obsequio. Moitas gracias. Hasta sempre. Gracias.